Moi bons días. Comenzamos a sesión extraordinaria do Pleno co primeiro punto do orden do día, expediente número 2021-004405, proposta da Alcaldía de Delegación á Alcaldía do Concello de Sanxenxo da competencia para proceder a realizar todos os trámites atribuídos ao órgano de contratación polo artigo 9.7 do Real Decreto 55/2017 de 3 de febreiro, que desenvolve a Lei 2/2015 de 30 de marzo de desindexación da economía española dentro do expediente de trámites previos á concesión do ciclo integral da auga do Concello de Sanxenxo. Señor secretario, ten que pedir a palabra aí a usted polo... Sí, no, aí, a ver, é hora do eu aí a cousa e xa está, non? Xa ten a palabra. Vale, pois foi reunida a Xunta de Asuntos Xerais, a Comisión Informativa, onde propón a delegación de todos os trámites futuros deste do ciclo de agua, inclusive, como di o informe da Secretaría, a resolución dos recursos. Os puntos xa se ve aí, da delegada da Alcaldía, e ven clarísimamente solicitar a 5 operadores económicos do sector a remisión de estrutura de custes, elaborar unha proposta de estrutura de custes da actividade, someter a súa proposta de estrutura de custes a un trámite de información pública por prazo de 20 días e remitir a súa proposta de estrutura de custes ao órgano económico consultivo en materia de contratación pública. Delegar estas facultades na propia Alcaldía. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, como acaba de anunciar o secretario, do que se trata neste punto é de delegar na Alcaldía os trámites necesarios que desenvolve o artigo 9.7 da Lei de Desindexación. Do que se trata é como é un contrato que ten unha duración superior aos 5 anos, neste caso sería unha concesión a 25 anos, o que, hai que seguir unha serie de trámites para facer a revisión de precios do contrato e, polo tanto, agora teríamos que solicitar a 5 operadores económicos do sector a estructura de costes. Este trámite ten que facerse a través de vía plenaria porque o órgano competente para este tipo de contratos é o Pleno e, polo tanto, por iso traemos aquí este punto relativo á delegación na Alcaldía. Propoñemos a delegación da Alcaldía destes trámites precontractuales porque desta maneira axilizamos un pouco a contratación, de xeito que despois, unha vez que se empece coa licitación, que se a redacción de pliegos, máis a adxudicación do contrato, obviamente, isto sí que é competencia plenaria e vai vir ao Pleno. O que se trata aquí simplemente de delegar dos trámites previos, neste caso, o que vamos facer é solicitar eso a 5 operadores, despois elaborarase unha estrutura de costes do contrato, esta estrutura de está pública durante un plazo de 20 días. Esa delegación, como acaba de dicir o secretario, inclúe, ademais, a resolución dos recursos que se poidan entablar por calquera operador sobre esa estrutura de costes. En principio, nada máis. Ben, moitas gracias, señora Deza. Señora Rodríguez. Bueno, bons días a todos. Neste punto, simplemente manifestar que, efectivamente, o que se pretende é axilizar un trámite que non está de máis recordalo, xa leva 2 anos de retraso, pero aínda que se trate de axilizar, aínda que sea unha cuestión preliminar exixida por a longa duración que vai ter o contrato, que estamos falando de probablemente unha concesión que vai a ter 25 anos de duración, creemos que este non é un trámite baladí, porque ademais van intervir empresas que o millor incluso despois podrían incluso optar a concesión. Por lo tanto, entendemos que non é un trámite baladí e delegar na Alcaldía, pois creemos que non é necesario. Vendo o tempo que se está tardando, pois agora por axilizar este trámite, delegar competencias na Alcaldía do Pleno, pois non o consideramos procedente, por lo tanto vamos a votar en contra simplemente por ese motivo, porque creemos que é un contrato de 25 anos, creemos que isto non é un trámite, sí que marca a lei, pero non é tan sinxelo nin tan importante, por lo tanto creemos que ten que contar coa censura do Pleno, por lo tanto, pois delegar no alcalde, pois non o vemos. Moitas gracias, señora Fernández. Bo día a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar en contra todo o que quitarlle retribucións ao Pleno. Creemos que é un erro de bulto. Creemos que eso
non vai reducir, despois de tanto tempo que levamos esperando por isto, non vai reducir sustancialmente o tema por delegar na alcaldía que o manteña o pleno. Creo que debido, precisamente porque é un concurso moi longo, é unha concesión a 25 anos, debe ter un seguimento polo pleno municipal en onde estamos todas as forzas políticas. A parte diso, a proposta, vendo o informe PEGUAX, que nos xa manifestamos o que nos parecía a nosas reticencias ante ese informe por ser esta empresa susceptible de procesos judiciais. Polo tanto, sentiríamos moito máis cómodos que este proceso seguira tal cual marca a lei e que fora un seguimento polo pleno municipal e non delegar na alcaldía esas funcións. Moitas gracias. Señora Fervenza. Pues buenos días a todos y a todas. El Partido Socialista tampoco va a votar nunca a favor de delegar competencias, las pocas que tenemos, para hacer un control de la gestión que se hace en este concello, de las actuaciones más importantes y quizás hasta de las menos importantes, porque lo que ocurre es que estamos en un concello donde el oscurantismo impera. Nos enteramos de todas las actuaciones que se hacen en este concello por la prensa, nos sacan ahora mismo un nuevo mirador en Silgar, que no acabamos de entender ni por dónde ni para qué, y desde luego no vamos a votar nunca a favor de delegar en un gobierno en el que no creemos y en el que creemos que están haciendo las cosas muy mal y sin proyecto ninguno. Además, estamos hablando de un proyecto que nos va a afectar a una gestión a muy largos años, que esperemos que ya no estén ustedes aquí, y entendemos que tenemos que tener un control mayor sobre el mismo. Nada más. Moitas gracias, señora Fervenza. Señora Deza. Simplemente dicir que, insisto, o pleno en sí non vai a deixar de ter atribucións respecto a este contrato. Estamos falando dun documento que o que se solicita é simplemente a estrutura de custes para o que é a actividade que vai estar exposto ao público, pero esta estrutura de custes depois vai estar inserta na propia licitación. Quero dicir que isto despois tamén vai a ser, no seu caso, ratificado polo Pleno ou censurado polo propio Pleno, no seu caso, co cual entendemos que simplemente o que se trata aquí é dunha alegación, dunha tramitación que de outro xeito nos conlevaría a realizar varios plenos, porque, claro, ahora teremos que vir a pleno por solicitar aos operadores a estrutura de costes, despois vir a pleno coa aprobación da proposta de estrutura de costes e despois vir a pleno para elevar a público durante 20 días a propia estrutura de costes, co cual teríamos que facer tres plenos, o que conlevaría, consideramos, un retardo no contrato que entendemos que tampouco vai influir na propia licitación, porque, insisto, despois esta estrutura de costes vai inserta na licitación e, no seu caso, todos os aquí presentes poderán, no seu caso, ratificala ou censurala. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Algo máis que dicir? Vale. Sí, señora Fernández. Si o motivo é reducir tempo, cando falamos de plenos extraordinarios, pódese convocar en media hora, de un momento para outro. Polo tanto, terán que buscar outras cousas sobre a axilidade esa, porque ao final os plenos é de unha media hora para outra. Polo tanto, non reduce, e estamos falando que levamos 4 anos con isto, reducir agora en media hora por cada pleno, non sentiríamos, e é o que queremos que quede constancia, que nos sentiríamos moito máis cómodos nun contrato de 25 anos, un contrato tan importante, un contrato que lle vai, ademais, supoñer un cambio nas tarifas da auga dos veciños e das veciñas, levar o control dende o principio ata o final. Ese é o noso, a nosa decisión e o que a nos gustaría, e supoño que tamén a todos os veciños lles gustaría que todas as forzas políticas estuveran desde o principio hasta o final neste proceso. Vostedes consideran que non é así, que estamos ao principio, logo vamos a estar ao final, pero polo medio delegan na alcaldía. Se é a súa decisión, teñen maioría absoluta, poden facelo, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Simplemente dicir unha cousa, non é así tampouco, porque, a ver, aquí xa se truxeron outros documentos precontractuales, xa se truxo entre o proxecto das obras e xa se truxo tamén o estudio de viabilidade económica e financiera. Agora estamos falando de que se vai traer a estrutura de costes, que outro documento precontractual
pero que se fai a tramitación intermedia deste documento de estructura de costes, co cual todos os documentos precontractuales truxéronse aquí a pleno. Non quere dicir que isto pasemos do principio ao final, non. As cuestións intermedias tamén viñeron aquí a pleno e tamén foron consensuadas aquí ou debatidas aquí, e no seu caso cada forza política pudo votar ou pudo discernir sobre o que considerou sobre cada documento, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Nada, antes de pasar a votación, eu teño que dicir que podo presumir de que estou presidindo un goberno que é moi transparente. Precisamente por ser tan transparente ocorren estas cousas. Nós non estamos aquí delegando na alcaldía nada para ocultar nada. Todo o contrario, o que estamos é intentando canto antes beneficiar a todo o veciño de Sanxenxo do bo resultado que vai ter este contrato. Solamente a inversión que se vai a facer en todo o rural que é tan necesario, o que estamos é retrasando os temas. E demasiadas veces a burocracia leva aos veciños a estar cabreados coas administracións con toda a razón do mundo. O sea, se eu aquí trouxéramos agora mesmo unha proposta de delegar no alcalde que axudique o Servicio Integral da Agua, eu xa non querría eso, porque non son partidario de delegar esas cousas todas, porque en outras cousas, porque non teño por que asumir eu solo a responsabilidade, porque ustedes saben de que fai anos para cá, os alcaldes somos responsables a nivel personal de se cometemos algún erro, cousa que antes non era así. Por lo tanto, cada vez que se me delega algo a mí, o problema teño eu, non teñen ustedes, que están botando balóns fora, de acordo? E, por lo tanto, eu creo que non lle vou a dicir a ustedes que reconsideren o tema, pero os temas importantes do ciclo de auga son o proxecto, como ben acaba de explicar a señora Deza, para ver onde se van a invertir os cartos e facer unha adxudicación en toda a regla que é inviable, é imposible. É imposible adxudicar unha cousa a quen a mí me gustaría, por dicir algo, que me dá igual, a mí é imposible, é inviable. É máis, este proceso vai a levar consigo porque estamos vendo que hai moitas operadoras que están vindo aquí ao Concello a buscar documentación que lle corresponde para eles prepararse para ir a este servicio, e sabemos certamente que isto vai acabar nos tribunales, recursos, patatín e patatán, e vamos a tardar moito tempo en ano. Pero eu que quería intervir para dicir a ustedes de que todo o contrario, é unha responsabilidade moi grande que deleguen no alcalde para que faga todos estes trámites. De acordo? Moitas gracias. Perdón, sí, votos a favor 10, votos en contra 5, abstención 2, que son ausentes. Moitas gracias. E pasamos ao punto número 2, que é proposta da Alcaldía de accesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias, FEN. Señor secretario. Temos aquí a proposta da Alcaldía de accesión do Concello a este acordo marco ca Federación Española de Municipios e Provincias, que foi dictaminado favorablemente na Xunta de Asuntos Xerais, na Comisión de Asuntos Xerais, e tamén hai un informe da Secretaría, está completo o expediente, para esta adhesión do Concello, para a Central de Contratación permite facilitar as máximas garantías da tramitación de contratos de posibilidades de acordo marco que permitiría un aforo de custes de un día proposta para todo tipo de servicios. De acordo? Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Sí, bueno, como acaba de explicar o secretario, como no seu día tamén comentamos na propia Comisión de Asuntos Xerais previa a pleno, o que se trata aquí é de facer a adhesión a esa central de contratación que está que se creou pola parte da FEN. Como sabedes, a Lei de Bases de Réximen Local permite que as asociacións de entidades locais creen este tipo de plataformas, neste caso constituída pola Federación de Municipios. Do que se trata aquí, no seu caso, en determinados contratos, como por exemplo, xa sabedes que temos o das fotocopiadoras coa Diputación, é un exemplo deste tipo de centralización de contratación. Consideramos que é moi beneficioso porque os municipios poden adherir a estes acordos marco, sobre todo en contratos rutinarios, como poden ser o tema dos seguros, a contratación de enerxía eléctrica ou cuestións deste tipo, ratificación, contratos que sabedes que a administración local está constantemente facendo contratos desta cuestión. Obviamente non falamos de concesións de servicios públicos, senón de contratos de outra índole, e, polo tanto, consideramos que é moi beneficiosa para os municipios estar adheridas a estas centrales de contratación.
Bueno, neste caso imos votar a favor por dous motivos. Primeiro, porque o que se está votando é unha ferramenta a maiores para axudar o Concello nas contratacións que ten que levar a cabo. Coas experiencias deste goberno a nivel de contratacións, creo que esa axuda falle falta benlle ben, porque ainda non foron capaces de sacar unha ao dereito e a primeira, polo tanto, creo que sí, que votelo. E por outro motivo tamén, que isto tampouco nos obliga a ter que sempre que se faga unha contratación facelo a través desta plataforma, sino que simplemente isto é unha ferramenta que no caso de que por parte do Concello se quixera levar unha contratación directamente se podería facer e se non, pois poderías acudir a esta central de contratación. Por lo tanto, é simplemente dotar este Concello dunha ferramenta máis amparada por a Federación Española de Municipios e Provincias e, polo tanto, ademais, como habedes demostrado, pois creo que vos fai falta, así que imos votar a favor. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señora Fernández. Sí, sí. Todo que sea axilizar o tema burocrático, que dicía o señor Martín, pasa que el, digo, cando a él lle convén, porque sempre corta o bacalao como el quere, evidentemente. O tema burocrático nos concellos é certo que lento, enfarragoso e cada vez máis. Entonces, todo que sea axilizar as contratacións e a través de outras administracións, por que non usalo? Será todo moito máis rápido, será todo moito máis transparente, será todo moito máis, bueno, para nós mellor. Isto reduciría os tempos tamén, porque, evidentemente, se se reduce tamén os contratos que se levan aquí dende o Concello, evidentemente, se reducen os tempos e iso é moito máis beneficioso para os veciños e veciñas porque salirán os concursos moitísimo máis rápido, polo tanto non vamos a opoñernos a eso, todo o contrario. Para nós, pois eso, é unha ferramenta moi útil que esperemos que utilicen e que así se axilicen e as cousas cheguen pois sempre en tempo e forma. Moitas gracias, señora Fernández. Señora Fervenza. Bueno, pues un poco en el hilo de lo que han comentado mis compañeras. Primero, ayuda a flexibiliza, es más rápido. Dos, no nos obliga, es una herramienta más. Y, por último, decir que tanto la FEGAM como la FEM están presididas por gobiernos socialistas, alcaldes socialistas, por lo cual es una clarividez que va a funcionar muchísimo mejor de lo que está funcionando en este Concello cualquier contrato. Nada más. Moitas gracias, señor presidente. Algo que dicisen? Bueno, pasamos á votación do punto número 2. Votos a favor? Vai por unanimidade, perdón. Sí, por unanimidade, perdón, sí, perdón, por unanimidade. Bueno, entonces, como non hai rugos e preguntas, levantamos a sesión. Bueno, sin comentar.